Cada vez se van permitindo realizar máis actividades e algunhas delas con máis aforo. Nesta fase 2, unha das cousas que máis estábamos agardando era volver a utilizar o interior dos restaurantes e locais de hostalería. Si na fase 1 permitíase a apertura das terrazas ao 50%, na 2 podese abrir tamén o interior de bares e restaurantes. Están excluídos deste alivio as discotecas e os establecementos de ocio nocturno. Deberán cumplir varias condicións. O consumo en restaurantes debe ser sempre en mesa, é dicir, non se permiten grupos de persoas de pé consumindo na barra. O aforo é do 40% e, ademais, recoméndase facer previamente a reserva. Abrimos as nosas portas, esperamos que cumplir todas as normas de seguridade e todo, e que a xente veña e se sinta cómoda e tranquila. Pois bueno, nos vamos a empezar co 40% do aforo, cambiamos a nosa estrutura original, recorrimos a manteles desechables, servilletas desechables, panelas desechables, guardamos a separación oportuna, os 2 metros, e bueno, estamos aquí xa con todas as medidas de seguridade dispostos a recibir a xente, que a xente se anime, veña aos restaurantes con confianza e sin problema, porque todo está perfecto.